Dende as bancadas do PP de Pontevedra teñen claro que o seu voto ante os orzamentos do 2018 será negativo. Jacobo Moreira cree que se trata dunhas contas que financien e presentan proxectos pasados sen ningunha visión do futuro. Ese dende o goberno local dixeron que o gran beneficiado destes orzamentos era o rural, dende o PP pola súa banda cree que son os grandes prexudicados, cunha reducción no investimento do 52%. Por o tanto, accesibilidade en el rural, caída del 52%. Alcantarillado, caída del 50%. Alumbrado en el rural, caída del 25%. Inversiones en sendas puentes, 52 54%. Instalaciones deportivas, campos de fútbol, 50%. Por lo tanto, lo que está haciendo el señor Fernández de Lores es aplicar un Black Friday para el rural. Los grandes descuentos, las grandes rebajas son para las inversiones en el rural que se caen en una media de un 50%. En relación a aprobación destas de contas, saben que coa abstención dun solo partido permitirán que salan adiante. Pese a isto, creen que Lores está anclado no pasado. E, por tanto, así está a situación en Pontevedra. Un alcalde con Yerlaj, con lag, pensando máis en, en, el, en el pasado que en el futuro, estamos hablando del 2016, cosas de 2016, en vez de pensar en el 2018, e un partido, eh, Mareas de Podemos, que lo único que hace es renunciar a todos os ideales, que ellos mesmos lo han reconocido, y ponerle la alfombra roja al gobierno del Venega. Esto es lo que está pasando. Por lo tanto, nosotros, como dije al principio, no vamos a poder apoyar este presupuesto. Dendo PP agardán que o goberno local lles permita realizar emendas parciais ou a totalidade destes orzamentos que, previsiblemente, o Benegal levará a pleno na primeira quincena do mes de decembro.